hoxe veño a falar dunha cousa pequena, espero, pero importante, moi importante. E hoxe veño a mandar unha mensaxe a esa clase de persoas que actúan de unha maneira ás veces desagradable, facendo un pouco de mal á xente que a rodea, e excúsanse con esa frase tan famosa de bueno, eu son así. Eu son así, fago sin mala intención. Hai que quererme, non? Porque eu son así e xa está. Non podo cambiar. Pero non teño mala intención, de verdade. Non che dixen por mal, non? Esta xente que en vez de dicirche hola, que tal, pois di que pasa mona, por exemplo, non? Ou esa xente que ten un mal día, está cabreada, entonces ese día cousas que nunca lle molestan, pois ese día molestanlle todas, e sin que ti lle preguntes, pois xa che espeta. Ou que critica a túa forma de vestir, ou que critica a túa forma de andar, ou que critica que cousas tes, que cousas deixas de ter, etc, etc. Non? E que despois nin bueno, que teño un mal día, pero bueno, eu solto así, brrr, pero xa se me pasa. Moi ben, ti soltas brrr, e a ti xa se che pasa. E os demais? Temos que aguantarche a túa salida de tono gratuitamente porque sí? Dijo eu, non sei, é unha pregunta. Así o azar, suelta al viento, al aire. Ou como cando, por exemplo, se rin de ti ou se meten contigo, pero va, de colegueo, sabes? O sea, love forever. E unha mierda, love forever. Si ti me respetas, respétame sempre. Fálame ben, non me fales mal de broma, non me insultes de broma, non me trates mal sin mala intención, porque sabes que pasa? O meu cerebro non distingue a túa intención. Porque o cerebro non entende a ironía. A ver, ti dis: ver feita unha merda. Xa podes ter toda a intención que ti queiras, que o meu cerebro que escoita é que vou feita unha merda. Ainda que diga rindo. Entendes? Eso é como se eu che peto unha hostia e che dixo, va, é de colegio, é sin mala intención. Moi ben. Pero a hostia xa le bache, non? Dixo eu, quedache con ela. Doeu che o mirmo. Tuvera a intención que tuvera. Entón, eso crea así como unha especie de relación un pouco tóxica, non? Porque esa xente como que a temos que querer así, pois non. Non te teño por que querer así, si me tratas mal, eu teño que dicircho. E ti non eres así, ti comportaste así, que é algo moi distinto. Entón, eu que viña a facer era unha petición a ese tipo de xente. ¿No? Que sería interesante que reflexionara sobre os efectos que ten nos demais e coidado neles mesmos esa maneira de falar, esa maneira de tratar as persoas, porque como tratas aos demais, tratas de a ti. Iso é así. E que non o vexa así, pues non o ve, pero é así. Entón, eu teño un exemplo moi simple, moi rápido e moi ilustrativo, ¿no? Eu teño aquí un folio que vou a utilizar, porque podía utilizar un plato, pero todo é máis. Entón, vou usar este folio que vou partir así ao medio. Vale. Entón, este folio vou non enrugar con moi mala leche. Igual, podemos no rugar, pero a ver, de bo rollo, a ver, pero de broma, colega. ¿Qué? ¿Notamos alguna diferencia entre los dos folios?
Non, verdade? Pois o noso cerebro tampouco anota. Pero que ademais, pasa unha cousa máis. Eu podo intentar arranxalo, non? Eu, a persona que lle fixe mal adrede, podo pedirlle perdón e intentar arranxar as cousas. Pero o folio non volve a ser o que era, certo? Pois non. Pero vou a probar. Isto foi con boa intención. Isto foi de coleguero, sin mal rollo ningún. A ver, que eu non che quero mal, Non che quero mal. Eu quero che ben, porque hoxe tiño mal día, entonces deixo as cousas así, pero logo se me pasa. O folio, ou seja, eu quedei como estaba antes. Non, verdade? Ben, pois cando se lle fala mal a xente, cando se lle protesta, se lle critican cousas, solo porque ti tes un mal día, o daño que lle faz é irreparable. Por lo tanto, igual podemos reflexionar e, non sei, tratar as nosas cousas, comelas nós, ou xestionalas nós, ou buscar axuda para arreglalas nós, e deixar de escudarnos en que son así, e seguir danando aos demais. Non sei. Non é unha recomendación, é unha petición activa, moi activa. Vale? Bueno, deixo vos, que xa me pasei dos 5 minutos, como sempre. Non dou baixada dos 5 minutos, non hai remedio, non tengo remedio. Bicos, que vaya ben. Podedes darme a vosa opinión, Que me resulta interesante.